Bueno, Paco, séntense, poñen os cinturóns, que despegamos. Bueno, pois imos entón con esta última mesa que dedicamos ao tema das compañías residentes. Temos por iso, como vou facer igual que fixo Xosé, escuso presentar moito ou nada, porque máis que coñecidas son Ángeles Cuña, Fran Núñez, Manuel Vieites, de sobra coñecidos por todos nós, para tratar este tema das residencias. Unha cuestión que permitídeme que vos aporte un dato que pode, digamos, que un pouco contextualizar en que situación estamos, un dato que saco do estudio que fixo o Observatorio da Cultura, do Consello da Cultura Galega, que se presentou no primeiro Congreso do Teatro, e que, en inquéritos pasados a responsables de espazos, a programadores e programadoras, preguntaban se nos seus espazos escénicos contaban con compañías escénicas residentes. O resultado é que 12,4% contestaron que sí, mas hai unha puntualización que, a hora de valorar estes datos, hai que ter en consideración que moitos dos programadores e programadores contemplaron como compañía nun senso moi amplo, entón aí incluíron tamén asociacións e escolas de teatro. Entón, probablemente, este 12,4%, ainda así 12,4%, é evidentemente unha cifra moi escasa e moi reducida, pero se ainda por riba contestamos os que tiñan, meteron aí entidades non lucrativas ou incluso escolas de teatro, seguramente nos quedemos na mitade ou en menos. A ver se sacamos hoxe de aquí conclusións para o luns xa comenzar a mudar a situación. De eso se trata. Entón, por seguir o programa, para que non digades que o facemos mal, imos coa experiencia das compañías residentes, que é o que nos conta Ángeles Cuña. Moi ben, grazas por convidarme, estou encantada de estar aquí. Creo que está sendo unha xornada ben nutritiva e saíron todos os males do teatro e moitas aportacións e, dende logo, reflexións que dan como para que eu, que teño organizada esta exposición en 5 puntos, vou reducir un para centrarme máis noutro. Entón, o primeiro era unha breve exposición de que foron as compañías e como foi o proceso de adxudicación das compañías residentes no ano 2009, non? E seguintes, porque realmente foi unha experiencia que, en segundo lugar, pensa facer ese balance que vou reducir a tope, e despois parecíame moi interesante facer unha comparativa entre a experiencia de compañías residentes e a proposta, o documento que propón a Asociación de Directores de Residencia, porque ten todo a ver. Entón, esa pequena ponte, como veño de Ourense, facer pontes é bastante importante neste momento, non? E máis que non temos un residor, temos un depredador cultural no Concello, e iso tamén é un factor para a reflexión de todos os concellos, non? Entón, en cuarto lugar, teño pequenas reflexións a modo de conclusión, e quinto lugar, unha proposta concreta, non? Unha proposta concreta moi aberta, pero creo que é interesante porque hai precedentes, cando hai precedentes hai ventaniñas que se abren e luces que se prenden, creo eu, non? Entón, no 2009 a Axencia Galega de Industrias Culturais convoca estas axudas a compañías residentes ca finalidade de estabilizar e co obxeto de tamén ocupar espazos públicos ou privados. Estaban dirixidas non só a compañías de artes escénicas, senón tamén da danza. O que pasa que ningunha de danza optou a esta modalidade. Entón, había 6 requirimentos. Os 6 requirimentos son interesantes repasalos, porque algúns eu creo que podían estar vixentes e outros
obviamente serían absolutamente obsoletos, non? Pero, bueno, os seus requirimentos eran, primeiro, que a compañía, non falaba de compañías, falaba de unha compañía, non? Tivese facturado ou ben 200.000 euros no ano 2008 ou ben nos 3 últimos anos 150.000 euros. Isto está no DOGA 28 de xaneiro de 2009 na páxina 1836 e seguintes, porque xa teño unha práctica de rastrexo de leis que algo me deixou 4 anos de parentes en actividade teatral. Ben, a parte deses ingresos brutos anuais, que tiña que ter, había outra exigencia dun compromiso de financiamento por parte da administración local de 50.000 euros. Pero había tamén unha salvidade. Se a Consellería, quero dicirse, a Axencia aportaba menos, o Concello podía aportar a metade. Ben, no caso de espazos de titularidade pública, o que se impoñía, ou unha das, digamos, dos requirimentos era ocupar o espazo 180 días o ano. Isto é interesante para reflexionar despois. No caso das compañías privadas, que soamente houve unha, Chévere, que se instalou na sala, que estaba xa na sala NASA, o requirimento debía acreditarse ou ben a propiedade ou ben o usufructo do espazo, non? E estaban obrigados a facer 60 funcións anuais. A metade, alo menos, no espazo e o resto podía ser no municipio. Ben, debía haber un compromiso mínimo de produción dun espectáculo e programación anual, un espectáculo ao ano, era o requirimento, non? A compañía tiña que ter 5 anos de antigüidade, como mínimo. A contía da subvención por parte da Axencia tiña un tope mínimo e un tope máximo. Tope mínimo 80.000 euros, o tope máximo 150.000. A Axencia foi o tope mínimo e os Chévere valoraron isto como tarifa plana porque nos deron 80.000 euros a cada compañía, independentemente do proxecto presentado. Isto quería dicir que o Concello, que non tiña ese compromiso dos 50.000, ia dar menos e co cal o proxecto minguábase, é obvio, non? Por iso de tarifa plana, que é unha imaxe curiosa, non? Quen resultou beneficiada no 2009? 4 compañías, 3 adscritas a espazos públicos, Chévere, espazo privado. Chévere, que daquelas presentouse como Cabo San Lourenzo, pero era Chévere. Teatro Morcego, vaya unha lembranza moi agarimosa e moi fonda para Sito, que foi o que liderou e que se instalaron en Narón. Foi unha das compañías seleccionadas, Teatro de Ningures en Cangas e Sarabela no Auditorio Municipal de Ourense. Hai que dicir que o Auditorio Municipal de Ourense non só ten un espazo, ten 3, non? E as condicións eran distintas e as propostas tamén. Ben, as 4 compañías que iniciamos asumíamos que isto non podía ser unha convocatoria puntual, que debera dárselle continuidade. Pero, que sucedeu? No ano 2010, a Axencia mantén a convocatoria. Teatro de Ningures deixa, di que non pode asumir todos os requirimentos e deixa a compañía residente, co cal quedamos soamente 3. No 2011 desaparece a modalidade unilateralmente por parte da Axencia. Si se mantivo, hai que dicir que se mantivo o apoio a certas actividades, pero non houbo plurianualidade, non? Entón, tanto Chévere como Morcego como a nós, tivemos varias reunións ca dirección da Axencia, máis ca asesoría xurídica para procurar 2 cousas. Unha, procurar unha redacción dun novo regulamento que
ampliase o espectro e que dese entrada a outras compañías porque o considerábamos moi útil e necesario non só para as propias compañías. Hai que pensar que estes son proxectos dirixidos á cidadanía e teñen, obviamente, a triple función artística, social e cultural. E teñen algo importante é a capacidade de incidir na sociedade, na comunidade onde se desenvolve, non? Entón, fixemos iso para favorecer a continuidade, pero non houve froitos. A GADIC consultou tamén o resto dos axentes do sector e en xaneiro de 2012 a dirección dixo eliminamos esta liña. Por que? Porque non o consideraron prioritario. Non era prioridade para a axencia. E porque tampouco o consideraban prioritario os axentes culturais consultados. Isto é serio e para pensar que mágoa, non? Que faena, que noxo, que non sei, que dor, non? E os tres concellos si continuaron apoiando. É alucinante, porque é a primeira vez que unha institución pública rexeita un acordo, unha coordinación entre a administración autonómica e local, máis no caso de Ourense, que curiosamente tamén era provincial. Non había aínda un espallamento a nivel estatal, pero, caramba, había un pacto importante e unha repercusión clarísima. Que significa que os concellos continúen? Por unha banda, a aceptación social por parte da sociedade onde estaban implementando esta modalidade e os óptimos resultados artísticos que se acadaron. Realmente, isto eu procuro ser obxectiva e aquí non facer máis que unha relación de feitos, non? Pero, bueno, de alguna maneira demostra a debilidade do noso ecosistema, porque non foi o... non se conseguiu acadar ese acordo para seguir loitando por algo que era unha bella reivindicación da profesión, que non era nova. Había 10 anos que xa se empezara a pergueñar. Entón, cando algo cualla, despois de 10 ou 12 anos, non sei exactamente os anos que houbo, non? É un auténtico patético que a propia profesión, o mellor, non sei, creo que foi tamén, coincidiu cun cambio, por iso a miña proposta final vai ter relación co marco legislativo, para non estar en cueiros, para que non nos pillen en, sabedes, co cu ao aire, porque isto ten todo a ver con que non podemos estar pendentes dos políticos turnantes, como se falaba aquí agora, non? Con respecto ao balance, vou ir moi depresa para chegar ao que creo que despois de toda a xornada pode ser o máis interesante da miña aportación, non? Pero hai unha pregunta que é absolutamente pertinente. Conseguiu a existencia de compañías residentes en Galiza favoreceu a estabilidade profesional dun colectivo amplo, significativo, e que abriu portas, aínda que despois non se pechasen. Rotundamente, sí. E entón vou enumerar somente 9 ou 10 logros xerais. Tiña tamén logros particulares, a miña experiencia e a miña compañía, pero vou pegar un choutiño, porque ademais están contemplados tamén nos logros xerais, non? Por unha banda, os proxectos, malia ser diferentes, porque os tres eran moi diferentes, e poñer as énfases en distintas áreas, pois por poñer un exemplo, Sarabela tiñamos e seguimos tendo 3 niveis de formación universitaria con créditos en convenio ca Universidade Sur, non? Chévere creou un grupo de formación de espectadores, é dicir, había variantes, non? Entón, en xeral, promoveuse estabilidade non só artística, tamén laboral, porque os profesionais, actores, técnicos, creadores, investigadores,
tivemos máis posibilidade de desenvolver un proxecto a medio e longo prazo, que é o que dicía, creo, Eduardo. Melloraron as condicións de traballo. Vou poñer un exemplo, Rosiña, que está aquí, lembrará, porque no ano 2010 nos fixemos por primeira vez nos 43 anos que levamos, xa somos, contando os 10 primeiros, que foi como amadores, pero como se saltamos os anos que andamos a gatas, non? Soamente repetimos espectáculo 2 veces. É gráfico, porque cando falamos de condicións e de dignidade, nos fixeramos 10 anos antes a Esmorga, nunha nave de patacas. Chovía dentro, a chuvia na Esmorga é un personaxe, pero, enfermou a metade do elenco, aquilo foi terrorífico, con unha estufiña de carbón no chan, foi bastante duro, non? O traballo co impulso, co amor, con todo o esforzo colectivo, foi interesante, fixémolo todo con 4 sacos, non? 10 anos despois, pudemos facer a mesma obra, con máis elenco, ampliando o elenco, ampliando as posibilidades de produción, cunha temperatura ideal, ninguén enfermou, con moita alegría, e cun nivel de produción que realmente vivo, onde pudemos ter o espazo para exhibir durante 15-20 días. Hai que dicir que duplicamos a exixencia. Fixemos 78 funcións cando nos pedían 36. E hai que dicir isto porque as condicións de traballo dignas é unha reivindicación que aínda está por conquistar, que tivemos, como dicía Xavier, esporádicamente, pero debemos tela permanentemente, que para iso levamos toda a vida. Buscouse, porén, a excelencia artística. Eu creo que en moitos casos acadouse e que as 3 compañías fomos transparentes, honestas, éticas, investimos moi ben os cartos, non nos pedían balance, fixémolo, reflexionamos sobre a calidade, reflexionamos sobre todo isto. Isto apoiou a consolidación, obviamente. Isto chegase a unha maior diversidade de espectadores e espectadoras. Acadar a coordinación entre institucións ou entre administracións tamén era responsabilidade das compañías, en parte, porque había que seducir para que apoyasen, había que avaliar, había que certificar con feitos que isto era bo. Creáronse moitas sinerxias, interrelacións con outros colectivos, foise a acción comunitaria, cando ainda case nin se falaba. En resumidas contas, aumentouse a capacidade de creación, de produción, de exhibición, de distribución, de formación e de investigación. Nada menos. E isto, nos 3 anos e medio que puidemos experimentalo. Soamente quedou no ano 2014, chévere, co compromiso de Teo, cambiou de espazo e Teo seguiu apoiando, non? Polo tanto, falamos de xestión, falamos de novas posibilidades, falamos de promoción, a comunicación cos medios era diferente, apoiaban os medios este proxecto porque era algo novidoso, fixemos encontros, era realmente, foi unha experiencia moi boa. Porque, xa paso ao punto 3, quero facer esta ponte entre 8 puntos que no documento CADE propón para as compañías residentes para contrastalo un pouco con esta experiencia e facer puntualizacións simplemente, non? ADE no documento que é de hai un ano, marzo de 2022, fala de centros de creación, difusión, é dicir, esta nova reivindicación de algo que non é novo, pero si é nova a formulación e a reivindicación, aínda que sexa como reflexión e non como vindicación, pero eu creo que aquí entran en intersección as dúas cousas, van a par. Quero dicir, claro que eu, dende logo, creo que hai unha cuestión contundente. Os continentes sen contido son un sen sentido. E entón,
hai moitos continentes sen contido. Se vamos ao INE, hai 1.700 espazos no Estado. Aquí sabemos que, bueno, non teño cómputo, non me deu tempo de miralo, pero seguramente Carlos saberá. Hai, polo menos, tantos espazos, tantos continentes que se podían encher como compañías que estamos traballando, non? Ou como asociación de compañías que poderían dotar de contido eses espazos e rendibilizalos moito máis, porque é falsa a idea de que un espazo pechado é máis barato que un espazo en actividade, pero ese é outro tema. Temos necesidade de que os espazos públicos que proliferaron como os cogumelos en toda España despois da transición, que teñan uso congruente e uso, por suposto, con condicións. Entón, dende o punto de vista da experiencia, claro que eses proxectos teñen que cubrir os niveis importantes, non? De artísticamente, socialmente, culturalmente, espallarse, crear sinerxias mesmo, non centrarse só nas cidades ou nas aldeas ou nos lugares onde senón ampliar como a pedra na auga, non? Dicir, facer círculos cada vez máis grandes de cooperación, porque estamos asistindo tamén a novas experiencias no rural, territoriais, de grandísimo interés que supoño que abordará Fran, non? Despois, un punto onde, para min, da miña exposición e da miña contribución, o punto esencial, antes dicía Xavier, o mellor Ángeles pode dicirnos, eu estive en 4 anos lidiando con unha estrutura apisonadora, cando hai maioría absoluta, eu levei moitísimos temas de teatro que nin saíron, nin se difundiron, porque non interesaba, entón, cando hai maioría absoluta é unha apisonadora, pero, cuidado, hai marcos legais, e hai leis, e unha cámara está para legislar, verdade? Entón, nós podemos falar en ADE, falouse, ti mesmo esta mañá, falouse moito do tema de dereitos e do tema dos borradores de lei. Non é incompatible. Hai un borrador de lei, bueno, a Asociación de Directores ten varios documentos, un de 30 e pico propostas, outro de 40 e pico, ben importantes, ben interesantes, e que non excluen para nada o que vou dicir, non? O marco legal é o que nos pode salvar. Salvar, quero dicir, non somos esmoleiras. E claro, cando dicimos o dereito ao acceso á cultura está na nosa Constitución, é certo, pero ese dereito á cultura que está na nosa Constitución, que está nun artigo concreto, é abstracto, non se concreta. E o que hai é que concretalo. E non soamente ese artigo 44.1 da Constitución. Hai 2 artigos que se refiren á participación, que é o 9.2 e o 23. Hai un artigo que se refire á participación, que é un dereito tamén. Polo tanto, cando dicimos quen ten que participar, actores, compañías, xestores, xestoras, dramaturga, toda... Xa pasaron os 20 minutos? Deixoche 5. Deixasme 5, vou a toda caña. Trapichao. 5 chegan. Vale, ben, para resumir, non, acabo rápido, bueno, era por ubicarnos, porque o Marcos, si, grazas. Sí, é que tomei 6 cafés. Pero porque dormín pouco e marcho para Ourense despois. Disculpademe, a miña idade xa, creo que a serenidade é un grao e que o mellor para falar destas cousas por unha banda con alegría e por outra banda con preocupación e por outra banda dun xeito propositivo, non? Entón, non hai casualidades. Eu atopei a unha persoa que foi clave para vir aquí, e atopei na 10 días. Unha persoa que xa coñecía por outro encontro en Dinamarca, é o director de Alhóndiga, que moitos coñeceredes. Entón, cando falamos casualmente hai 10 días dos dereitos, destes dereitos constitucionais, dixo, bueno, aparte de cuestionar moito a Constitución, eu comparto, pero aparte diso o que temos, non? Vale? Entón, de nada vale que isto estea na Constitución se non se legisla a nivel estatal ou a nivel de comunidades autónomas ou a este nivel.
Pois, amigos e amigas, descubrín que eu non o sabía, que soamente existe unha comunidade en todo o Estado que ten unha lei de dereitos culturais. E, fixadevos, o primeiro que fixen cando cheguei a casa foi mirar a lei. Esa lei é a Lei Foral de Navarra. Entón, que fun? O artigo 16, claro, fun dereitiña, porque o que sí xa teño é moita destreza en rastrexo de leis. Fun dereitiña o artigo 16, que da Lei Foral de Navarra de Dereitos Culturais, que se refire ás artes escénicas e da música. Leo xa para non roubarlle máis tempo a Fran. No apartado E, que é o que nos absolutamente ben ha caído para a xornada de hoxe, di: habilitarán instrumentos de apoyo a la creación y a la producción de artes escénicas y musicales, entre ellos las direcciones artísticas, la cesión de espacios escénicos y recursos, que es fundamental, para compañías residentes y residencias artísticas que desarrollen proxectos creativos ou de investigación en Navarra. Moi ben. Se nós, agora, con todo o que se falou hoxe, empezamos pasado mañá, un ano antes de que haxa eleccións autonómicas, vamos paso por paso, porque o proceso de Navarra, e eu podo preguntarlle todo o que queira a Fernando, pero está todo escrito e ben descrito. Danos dúas cousas como esperanza, como pulo, como ganas de por que non intentalo aquí, por que non? E isto como, dende logo hai que implicar a Dirección Xeral, porque este home tamén foi director xeral de Cultura de Navarra, pero baza interesante, eu que non comparto para nada a idea de que o mesmo bloque PSOE e PP, despois falamos fora, nada a ver, son distintas actitudes, distintos intereses, sobre todo, e distintas sensibilidades e distintas implicacións, por favor, non ten color. Pero hai que dicir que o PP de Navarra apoiou esta lei, co cal temos unha base interesante para vir aquí e dicir: bloque PSDG, PP, queremos isto e é viable. E entón, comisión, anteproxecto, convocar expertos, temos 4 nomes de primeira liña que virían a falar disto, e despois, claro, esta é unha lei do 19, non estamos falando a primeira, pioneira, atrevida, e eu creo que é bastante ben fundamentada. Contou naturalmente con xestores, fálase de ecosistema, fálase de termos e de cuestións que aquí estamos en condicións e en disposicións, creo eu, de impulsar. Por agora xa máis nada, porque pasou o meu tempo voando, disculpade. Engado que en Andalucía tamén presentaron unha proposta de lei e no Parlamento foi para atrás. En Canarias tamén andan por aí con cousiñas. Quero dicir, hai un movimento así no Estado co tema de lei de dereitos culturais. Hai un movimento, pero que saibades que en Andalucía quen asesorou é unha muller moi competente que é unha abogada galega, que o saibades, non coallou. Pero esa persoa tamén pode colaborar, estou segura. Bueno, pois continuamos agora. Fran Núñez, que... Oso hondo, politi. Creo que vas un pouco a tratar o tema de teatro e territorio, comarcas, esa relación que a ver que podemos facer aí. Grazas en primeiro lugar por convidarme á Academia. Vou ser breve porque considero que era moi interesante o que tiña que contar Ángeles e Manuel seguro que tamén é un modelo que bebe moito do fai bisagra entre as dúas cousas posiblemente. Creo que sería necesario, isto parte esta idea do modelo de servizo cultural mancomunado e rede de espacios de creación, aúna moitas das cousas que se falaron ao longo do día,
bebe moitísimo das compañías residentes que se asistiron e que funcionaron, a salvedade está nun elemento diferencial do noso territorio e que liga con eses fondos europeos que, como ben decía Eduardo, son bastante sin sentido, aplicados a toda Europa. En Portugal están con o mismo problema reclamando por que queren cambiar ordenadores se acaban de cambialos no ano 18, e o mismo debate de parece que hai uns países no sur que non entendemos o que nos piden novamente os do norte. Pero só ler un par de datos que Galicia ten un territorio disperso cunha densidade de poboación de menos de 95 persoas por quilómetro cuadrado e dos 2,7 millóns de habitantes máis ou menos que somos, máis de 2 concéntranse en Pontevedra e A Coruña. E o territorio está dividido en 313 concellos, 53 comarcas, 41 mancomunidades, 24 grupos de desenvolvemento rural e 8 grupos de acción costeira. E quero facer fincapé nos 24 grupos de desenvolvemento rural, GDRs, ou nos 8 grupos de acción costeira que funcionan moi ben e canalizan, están montados, moitos deles, para canalizar fondos europeos. Polo tanto, hai unha dupla vantaxe o feito de traballar dende estruturas que residan no territorio. En territorios non estamos a falar, a idea non é asocialas a un espazo determinado, senón o territorio no que hai moitos espazos posiblemente por ocupar ou por traballar neles, e aí entón aparece unha doble necesidade das estruturas, compañías, unha, varias ou de diferente fórmula, porque, como ben dixo Ángeles, cada unha das residencias tivo unhas características diferentes que se adaptan, por un lado, á xente que traballa nelas e os seus intereses, e, polo outro lado, á realidade do propio territorio no que te insires. Pero esta lógica que xa existe, non inventamos nada novo, que son os GDR, é sumarnos a algo que xa existe e, polo tanto, administrativamente simplifica infinito, e os políticos e as estructuras que traballan noutros sectores aí entenden de que estamos a falar, serían positivos. Por qué? Porque ti terías compañías que poderían crear, é dicir, residen nun lugar. Porque hai unha cousa que é a residencia e outras residencias, o residente e as residencias. Entón, poderían ser compañías que residen, compañías que crean, pero ao mesmo tempo compañías que acollen a outras compañías que están en itinerancia, a outras compañías que queren crear, a outras compañías que queren construir. E iso é fundamental de cara ao futuro e de evitar males de outros sistemas con compañías residentes veciños nos que se acaban convertindo en pequenos reinos de taifas. A propia residencia pecha, digamos, ao redor. Desta forma, unha fórmula mixta permitiría ter un sistema que xa temos en lugares que funciona, hai redes, hai espazos con programadores, hai espazos con xestores culturais, e en paralelo hai moitos espazos onde non o hai e onde sí podemos chegar, traballar e xerar ese contido sen pisar o que xa hai, senón construindo sobre iso. Porque nós temos neste momento un modelo máis parecido ao holandés, basado totalmente na itinerancia, e a idea sería ter un modelo mixto que acontece, por exemplo, en Irlanda, no que teñen compañías que xiran e compañías que residen. Vale. Neste sentido, as vantaxes sabedelas todos, todas, están falados. Simplemente, dicir posibles liñas de acción e onde poderían estar os focos transversais do teatro, das artes escénicas como elemento transversal dentro da comunidade e da sociedade na que nos insertemos. Como son o apoio á creación escénica, a dinamización social, a promoción turística, o desenvolvemento económico, a posta en valor do patrimonio, o fomento de innovación e o fomento da oferta cultural no rural. Iso implica un traballo forte de formación, innovación, comunidade, educación, produción e creación. E aí gustaríame diferenciar produción de creación. Pode parecer o mismo, pero non o é. Nestes momentos hai axudas á produción, pero non temos un modelo de apoio á creación. E unha ten unha finalidade productiva e outra ten unha finalidade máis ligada á investigación. Aí hai xente, como a xente que está en Andalucía, Juan Antonio Estrada, e outra xente que están abrindo para que, igual que na universidade existe a investigación pura, sen aplicación, en artes escénicas existan fondos tamén para creación pura, sen outra finalidade que o feito investigador e de creación. E na universidade está a aplicada, que sería a produción, e a pura, que
non se lle pide, digamos, un rendemento a esa investigación. Isto é un matiz importante, porque estes lugares serían lugares seguros para poder acoller eses tempos de creación. Hoxe en día xa hai, por toda Galicia, están agromando pequenos espazos privados, moitos deles, pequenas iniciativas ligadas tanto ao teatro como ao audiovisual, como á música, como a outras artes, que están traballando nesa liña no rural, e, polo tanto, creo que a idea sería aprender do que está acontecendo, sumar e tentar fortalecer ese tecido. Entón, dentro das liñas de acción, creo que podría haber 4 nas que todos os sentidos se recollesen, que sería unha liña de escena e creación, escena e comunidade, escena e educación e escena aplicada. Que en día escena aplicada é que unha compañía pode obter moitos recursos dende levando as clases de teatro dun local, como facendo visitas teatralizadas ou interpretación do patrimonio, que son vías que noutros países funcionan, especialmente en Inglaterra, Francia, etc., e que aquí témolas desbotadas, e que Manuel falou moito deso, dos modelos ingleses de visitas teatralizadas, este tipo de formatos, eso aprendino del, por exemplo, é un campo de traballo moi potente e maravilloso. Entón, que eixos de... Digo, estou intentando resumir para irme, porque vou en 7 minutos, quédame 3. Que impacto tería no sector escénico? Primeiro, a planificación desto que se presentou para os fondos europeos, aquelas ideas que saíran, era unha planificación a 3 anos, no que de inicio se financiaba unha porcentaxe moi alta, poñamos un 80%, esa porcentaxe de cartos públicos das 4 administracións, das 5 neste caso, porque sería concellos, diputacións, Xunta, Estado e Unión Europea, das 5 administracións, compatibilizábanse con ingresos por o que sacabas de poder dar clases de teatro, de taquillas, do que fose, ou de patrocinios privados por cualquier tipo de actividade, e ano a ano o investimento público ia reducíndose de forma que con ese diñeiro que reducías abrises unha nova residencia noutro sitio, vale? Tendendo a sostibilidade dos propios modelos, unha sostibilidade que non é por unha cuestión, esa sostibilidade non viría dada tanto por unha cuestión de afogamento económico ou estrangulamento, sino que viría dada de forma natural por unha maior implementación do proxecto dentro da sociedade. É dicir, canto máis implementación tuveras na túa comunidade, terías un maior número de recursos que parten desa propia comunidade e, polo tanto, retroalimentas o sistema. Entón, o impacto no sector escénico trascendería ao territorio afectado por toda a cadena de valor, porque sería, nas compañías, accederían a espacios de creación, habría estabilidade nos equipos creativos, acceso a novos espazos de ensayo e residencias técnicas e o fomento da internacionalización. Nos profesionais aparecerían contratos estables, acceso a formación continua, na comunidade local un acceso a máis oferta escénica coa programación propia e os intercambios que pudera realizar a compañía residente con outras compañías, tanto nacionais como internacionais, e, por outro lado, acceso a formación impartida por profesionais que visiten as túas residencias ou ti mismo os grupos amadores, os grupos escolares, o que acaba xerando máis públicos e de maior calidade, e, por outro lado, a posibilidade de participar en proxectos de creación. É dicir, se ti estás no territorio, unha vez ao ano, unha vez cada 2 anos, ou repartido nos diferentes lugares do territorio, facer proxectos de teatro comunitario ou grandes espectáculos de gran formato, como se pudo realizar en tempos en Catoira, ou como se realizaron en sitios nos que ao final acabas mobilizando a xente que incluso no día a día non van a clases de teatro, non están, pero xeras alianzas, xente a favor da túa existencia nese territorio. O orzamento global do proxecto era un proxecto de 10 millóns de euros, dos cales 7 millóns estaban dedicados á creación de 4 estruturas residentes cun desenvolvemento do ano 23 ao ano 27, 1 millón para apoio técnico de xestión e formativos e estruturas residentes, é dicir, como apoiar dende fora con expertos, co que fose materiais para que esas compañías tiveran un seguimento, e, por último, 2 millóns de euros para mellora, acondicionamento e dotación de infraestructuras existentes xa nos determinados territorios, é dicir, que espazos que xa existen preparalos mínimamente para que poidan acoller diferentes fases de creación e de investigación. Este sería o proxecto que calculábamos naquel momento que se crearían directamente máis de 40 postos de traballo a tempo completo, entre os directos e indirectos, alén das compañías que visiten, etc., etc., e se realizarían máis de 1.500 funcións
máis de 35.000 asistentes e máis de 2.000 persoas en proxectos comunitarios e actividades formativas. É dicir, o papel aguanta todo, pero facendo un promedio e sabendo os datos que tiñan as outras compañías residentes naquel período, son datos que non están lonxe desas realidades, sumando 4 estruturas ao longo de todo ese tempo. Non vos roubo máis tempo aos outros, moitísimas grazas. Moito apurache, Fran, aquí falar menos e cobrar menos tamén, o sea que... 10 minutos. Bueno, pois nada, a terceira intervención de Manuel Vieites. Eu a ser breve, moitas grazas tamén pola invitación. A ver, eu non vou falar como un profesional, eu son un investigador jubilado, profesor jubilado, son investigador. Entonces, os investigadores o que facemos é intentar non resolver problemas, porque para resolver un problema hai que facer un experimento, e eu non traballo nese campo, no campo experimental. Entón, nós o que temos que facer, sobre todo, é formular preguntas, non? E intentar formular preguntas pertinentes. Eu hai anos plantear unha pregunta en Ourense, dando clase na Facultade de Educación, e unha alumna díxome por que educa o teatro. Entón, eu di unha resposta, e de repente cheguei a casa e me mal dada, e o día seguinte tuven que reformulalo todo, e aínda sigo nesa lea de por que educa o teatro. Por que? Porque seguramente eu non planteara ben a pregunta. As preguntas hai moitas formas de formulalas, e ao mellor non a formulara ben. Entón, claro, unha das cousas que temos que facer os investigadores, ademais eu hasta ahora estou dirixindo aínda investigacións, tesis doctorales, é facer ben as preguntas, porque das preguntas dependen as respostas. Entón, claro, o problema que temos aquí, a min formuloume un político, hai anos eu diseñei un político, deberías de comprar este teatro. E el preguntoume, para que? E non o facía por mal, dixo, para que? Cal é a finalidade de comprar ese teatro? Entón, claro, a idea é, que facemos cos teatros? Que facemos cos teatros? Que se pode facer cos teatros? É dicir, bueno, hai moitas respostas. Podemos seguir facendo o que estamos facendo, o que se está facendo. Xa vimos hoxe que non se pode seguir facendo. Nas conversas, tanto nas mesas aquí como nas conversas, está claro que non se pode facer. Entón, os investigadores, que podemos facer? Pois claro, eu dou unha visión desde fora, observo a realidade, eu baso en datos, pero eu estou desde fora. Entón, que podemos facer? Primeiro, fundamental, analizar os conceptos. Por exemplo, un concepto que hai que analizar é o de residencia, porque unha cousa é unha residencia, outra cousa é unha residenciña. Prestoche o teatro 3 días, estás facendo unha residencia e logo das mo estreno gratis. A ver, hai que analizar os conceptos. E en epistemoloxía, en filosofía da investigación, os conceptos son moi importantes. Os conceptos hai que analizalos adecuadamente. Sobre todo, por qué? Para intentar, non tanto resolver os problemas ou formular as preguntas, cando ver vías de solución para as preguntas. Entón, isto ten moito que ver con algo que decía Pilar, hoxe pola mañán, que que discurso podemos trasladar aos políticos? O problema non é traer aquí aos políticos, o problema é que discurso vamos a trasladar. Porque temos que trasladar un discurso que nos poidan comprar. Non podemos trasladar o noso discurso. Eu quero un posto de traballo nun teatro, senón eu teño que dicirlle por que o teatro a vostede lle interesa. Que é o que o teatro lle pode ofrecer a vostede e a súa cidade. E, sobre todo, discursos transparentes, non porque se oculte nada, senón discursos que poidan chegar ao conxunto da poboación. Bueno, nesto é un proxecto que estamos embarcados, eu e unha persona que se chama Alberto Fernández Torres, para servir de acompañamento aos dous documentos, o documento que fixo público a ADE e que nos comprometemos a ter nun plazo de 2 anos. Entón, que vamos a facernos? Nos o que vamos a facer é analizar os conceptos e problematizar os conceptos. Cando decimos teatro, que decimos? Teatro decimos un espacio público que non un espacio privado. Entón, aquí entran en conxunción, en conflicto, o público e o privado. En que sentido? Eu non sei se vos dades conta, pero nos últimos anos estáse levando a cabo un proceso imparable de domestización do ocio. O ocio pasa ao terreno doméstico. E non só domestización, isto xa o denunciou hai moito tempo un sociólogo, sino domesticación do ocio. Porque, como estás no espacio doméstico, calquera día comprarás o que che vendan. E o mellor o que che venden non ten sentido ningún. Entón, claro, temos que volver a Atenas, a cuna da civilización, donde dirixir unha gran Dionisia era o maior
privilexio que podía ter un cidadán, dirixila e pagala. Entón, claro, temos que ver que lle pode ofrecer o teatro á sociedade. Isto a mí parece moi importante, non? Logo, o concepto de cidadanía, estou simplemente planteando preguntas que nos estamos planteando Alberto máis eu para intentar facer un libro, sabedes que eses libros que hai, disculpade, física para tontos ou matemáticas para tontos. Nós vamos facer unha cousa parecida, pero política teatral para políticos. Que pode hacer usted con su teatro, señor? O concepto de cidadanía. O concepto de cidadanía levanos a Grecia, os dereitos. Pero, ollo, decía Aristóteles, os dereitos teñen que ver ca democracia, non ca tiranía nin ca oligarquía. É dicir, se vivimos nunha democracia real, ten que haber dereitos. E isto é moi importante, decía Ángeles, artículo 41, a 44, pero eu direi máis, artículo 20.1 da Constitución, produción e creación literaria, artística, científica e técnica. Ollo, que en España o dereito á ciencia, o dereito a investigar está sendo conculcado todos os días. Os investigadores escapan, non queren traballar aquí, porque non poden. Entón, tamén temos que ser conscientes de eso. Decía Inma, con moi bo criterio, nun momento que se están reducindo servicios básicos como a sanidade, debemos de tentarnos os pés a ver a onde vamos e con que discurso imos. Hai outro dereito a mí me parece moi importante. Derecho al trabajo e a la libre elección de profesión e oficio. Que pasa co capital humano, con todo o capital humano que se está formando en artes escénicas e que non ten posibilidade de desenvolver un futuro profesional? Entonces, decía o amigo Trillo, decía o amigo Trillo, claro, é que hai unha política cultural moi mala, non? Estamos ante unha política teatral anticonstitucional. É dicir, a política teatral que hai en España e a política cultural atenta gravemente contra os dereitos da cidadanía. Entón, eu creo que isto tamén non hai que poñer en valor. Por último, residencia. E nos utilizamos tamén, a parte do análise conceptual, a perspectiva comparada e o estudio de casos. A perspectiva comparada implica que está pasando noutros lugares, que está pasando noutros países. Entón, claro, cando nos comparamos o que está pasando en España co que está pasando en outros países, é dicir, de verdade, é patético. É patético. Vou a poñer dous exemplos que ademais podedes buscar en internet. En Polonia hai unha cidade que se chama Jelenia Góra, no que hai un teatro que é o Norvida Teatre. E aí foi onde empezou a traballar Cristian Lupa. Cristian Lupa rematou a carreira e foise para traballar aí, e Cristian Lupa facía espectáculos de 6 meses de traballo, cos actores durante 6 meses. Por que? Porque a sala tiña 2 proxectos. Aí temos a Heráclito e a Parménides. Permanencia ou fluidez? Pois moi sencillo. Como mantemos a idea de conservar e a idea de innovar? 2 liñas de traballo diferentes porque interesa que haxa públicos diferentes na cidade. É dicir, unha liña de experimentación, Cristian Lupa, e unha liña de espectáculos de repertorio onde traballaban os actores habituales, non? Os actores novos e actores máis avezados que facían un repertorio convencional. É dicir, isto é moi importante. Hai outro espacio moi interesante que tedes que ver o cuadro de personal. O teatro chamase Tineretului. É o teatro da xuventude en Rumanía. A cidade de Piatra Neamt. Bueno, pois aí é onde está traballando unha dramaturga e unha directora rumana moi importante, Janina Carbonariu, que ten, é dicir, un cadro de personal que, bueno, que non o ten o Centro Dramático Nacional. E estamos falando dunha cidade que sería 90.000 habitantes. O sea, sería como Lugo. É a 23 población en cantidade, está no número 23 en canto a poboación. Entón, claro, cando nos aplicamos a perspectiva comparada no que está pasando en outros países, e agora estou facendo unha pequena indagación en Carolina del Norte, para ver as compañías residentes, porque ali hai compañías residentes que ocupan un espacio público, un espacio cívico, dirixidas por un actor profesional con actores ou un director profesional, etc., por actores amadores. É para morrer. É para morrer o exemplo que nos trae. Entón, a perspectiva comparada é moi importante tamén. Entón, eu penso que estos tamén son argumentos. Que facemos cos teatros? Bueno,
aquí falouse moito de Europa, a converxencia con Europa. Onde está a converxencia con Europa? Tamén temos que falar da converxencia con Europa. Logo, residencia, e xa vou rematando. A ver, residencia, unha cousa é unha residencia e outra cousa é unha estadía. Unha cousa é habitar un espacio e outra cousa é visitar un espacio. A residencia implica habitar de maneira permanente un espacio. E en Estados Unidos implica habitar un espacio, xestionalo e facer todas as funcións que son propias dun teatro, porque hai que ver cales son as funcións dun teatro. As funcións do teatro non só é crear e difundir o que crea, senón é crear, difundir, preparar unha programación e ao mesmo tempo invitar a outras compañías a que visiten ese espazo, co cual non só se xera itinerancia, senón xeranse intercambios entre compañías residentes, que é algo que pasa en Estados Unidos. Pero fixadevos vos, a diferencia que hai en Estados Unidos, que en Chicago hai 3 compañías residentes e a compañía de Malkovich, Steppenwolf, non figura entre as compañías residentes. Por qué? Porque ten un proxecto artístico específico. A compañía residente é unha compañía que traballa para todos os públicos da cidade, que fai desde clásicos hasta contemporáneos, infantiles, fai todo tipo, para iso ten un elenco moi diverso e ten, sobre todo, diferentes directores. Traballa con diferentes persoas. Non se trata de importar ese modelo, que va. Trátase de considerar que a residencia implica habitar un espacio as 24 horas do día, para facer todo. Importante tamén, aí teñen cabida toda a nómina teatral actual. Ten cabida o director de escena, ten cabida o programador, ten cabida o xestor, ten cabida todo o mundo. Por qué? Porque todos son necesarios. Todas as persoas son necesarias para un proceso de residencia teatral desas características. E vou rematando. Bueno, podía poñer un exemplo. Houve un teatro que non se chamou Residente nunca, que é o Teatro de Eva Le Gallienne, que é unha directora artística moi importante que hai nos anos 30 en Estados Unidos, que creou Cirque Repertory Theatre de Nova York. Sin embargo, era unha compañía de repertorio, non era unha compañía residente, porque non residía na cidade con esa visión de futuro para todos os públicos da cidade. Ben, remato. Atando cabos. A ver, eu creo que unha das cuestións que temos que plantear é loitar contra o baleiro. Loitar contra o baleiro nos teatros, loitar contra o baleiro nas cidades, loitar contra o baleiro nas comarcas e loitar contra o baleiro na cultura. E nós somos un país nestes momentos de baleiros. Loitar contra o baleiro na profesión. E cando falo do baleiro na profesión, digo no dereito de todo profesional a desenvolver un proxecto profesional propio atendendo ás diferentes idades que ten unha persona. O que decía María. Hai moitos países no mundo no que unha persona que remata de estudiar arte dramático ou filosofía e se quere dedicar ao teatro empeza a traballar contratado como becario ou bolseiro nunha compañía cun salario adecuado ao rol que vai e vai facendo todos os papeles, pode mudar de compañía. É dicir, non pasa o que pasa en Galicia. Rematas a carreira, montas unha compañía, non. Rematas unha carreira, vas a un teatro a traballar como remata un médico e vai a facer o MIR. Eu penso que isto é moi importante e que debemos de ter conta. Cal é o problema fundamental que temos nós nestes momentos para elaborar este documento? Pois algo tan importante como os retornos. Os retornos. Cales son os retornos que unha compañía residente ou proxecto de residencia lle pode traer a unha cidade? Hai moitos retornos, algúns deles xa se dixeron. Pero é importante pensar os retornos para que quede negro sobre blanco que a residencia é unha boa idea. Pero é unha boa idea desde o punto de vista da cidadanía, dos públicos. É unha boa idea desde o punto de vista da cidade. Por exemplo, hai un retorno que é moi importante, a idea de cidade creadora. É dicir, nós que temos que promover o noso capital humano ou importalo. Ese foi un debate que estuvo presente en moitos lugares. É dicir, nós temos que promover o noso capital humano. E o noso capital humano é todas as persoas que nunha cidade se queren dedicar ao teatro. Para que? Para cada unha na súa parcela promover a cidade do teatro, a comarca do teatro, a mancomunidade do teatro. E para iso o concepto de residencia, lóxicamente, hai que revisalo, hai que adaptalo ás nosas circunstancias, pero os modelos están aí. Basta con 4 visitas, 5 visitas, 6 visitas a 7 ou 8 espacios que poda haber por Europa para ver como son os modelos. O problema é convencer á clase política, convencer a todas esas persoas de que este non só é un modelo bonito, sino que é un modelo necesario para construir
a cidade, para construir cidadanía e para construir a res pública. Claro, e eu remato falando de res pública e evidentemente estamos falando dun discurso político, porque este é un discurso ideolóxico. Eu agora estou sendo ideolóxico, como sempre son ideolóxico. Estou propoñendo a miña ideoloxía. Seguramente esta ideoloxía este en contra da ideoloxía dominante. E con isto tamén temos que ter en conta. É dicir, un proxecto de residencia teatral na cidade, xa remato, un proxecto teatral nunha cidade, nunha comarca, é un modelo diferente de sociedade. Aposta por un modelo de sociedade diferente e deso debemos de ser conscientes. Nun momento en que os recortes afectan a todo, comentaba onte a miña filla, unha das miñas fillas é médico, a mitad da promoción escapou de España, está traballando fora. Entón, nun país no que o capital humano formado durante 10, 12 anos marcha, debemos ser conscientes non das nosas limitacións, sino do lugar que ocupamos, para desde ese lugar armarnos, digamos, de discurso ben construído e sólidamente construído para poder trasladarlo á clase política. Porque non é traerlos aquí e soltarlles un rollo, porque entra por aquí e sale por aquí. O que hai que facer é conquistalos, e conquistalos de verdade. Dice, o que dixeste desinterésame. E non aquí, interésame cando chegue o seu despacho, o seu gabinete e diga, acabo de escoitar 4 ideas interesantes, vamos a poñelas en marcha. E este é o modelo, o traballo que estamos elaborando Alberto Fernández Torres máis eu, que, bueno, esperemos que para o Día Mundial do Teatro 2024 o poidamos presentar como unha aportación á causa que podemos facer dous teóricos, que é o que podemos facer, dous investigadores que fan a aportación que poden facer, crear discursos para axudar na causa común de construir un país do teatro, un estado do teatro, unha cidade do teatro e darlle vida a todos os teatros que poida haber no país, na cidade, nas comarcas, etc. Moitas gracias. Acabé. Non me quedou nada. Bueno, pois cumprimos o tempo, Sí. Usamos unha mesa a mellor das tres. Estamos clavaos. Bueno, pois agora, xa sabedes, o turno é voso. Creo que hai moitas cousas que comentar, ou que preguntar, ou que sobre as que reflexionar. Ben, para abrir, se non hai outra vez. Moitas grazas. Foi fantástico escoitarvos, pero eu teño unha tacha. Querido Fran, non entendín nada do que estiveches a expor. Non sei se é un proxecto que está en marcha, se é algo que está... Non comprendín. Esa é a miña primeira pregunta. Non sei se é que o pouco tempo de exposición ou a miña ignorancia total e absoluta. Dixen, de que está falando, Fran? Non, simplemente, igual fun moi rápido e non coloquei. No ano pasado se fixe un chamamento ás organizacións sectoriais a todo o mundo por parte da Xunta de Galicia para presentar proxectos de cara aos posibles fondos europeos que, en teoría, teñen que chegar e que, en teoría, dentro hai 70.000 millóns de euros, hai 140.000 millóns de euros para toda España, para todos os sectores. Hai 1.000 millóns de euros no PERTE da lingua, dos quais só 30 van caer as linguas, digamos, cooficiais ou minoritarias ou minorizadas. 30 de 1.000 millóns. Pero, aparte diso, hai outros fondos que non se sabe se son finalistas ou non, nin se van chegar ou non, porque a Villa Europea, en algún momento, cortará. E pedíronse ideas hai un ano, máis ou menos, e cada organización sectorial presentou proxectos. Nós, dentro do Centro Dramático, con outra xente, armouse esta proposta e outra que iba ligada a xerar un centro de documentación teatral, pero totalmente digital, en colaboración coas 3 universidades. Vale? E foi outra proposta que se presentou dentro desta. E esta presentouse ás organizacións todas para que fora, digamos,
co apoio das organizacións. Por falta de tempo, por falta de interese de algunhas, non o sei, non se presentou co apoio. A única organización de todas as que se enviou a cousa que houve resposta e apoio por escrito foi o CSIC, Consello Superior de Investigacións Científicas de España, e o INCIPIT, que son os mismos. Entón, novamente, isto casa co que dixo Ángeles de que en 2014 hubo outra oportunidade e volveu en 2012 ou 2014 e pasou o mismo. Non hubo, digamos, un refrendo a este modelo de residencia. E simplemente un proxecto, o proxecto existe, está con números, está armado e articulado, pero un proxecto que non existe. De feito, cando me chamou Luma, o primeiro que lle dixen foi non vou contalo, pero non ten tampouco moito sentido, porque un proxecto que dormirá nun caixón o sono dos xustos, porque non vai... Porque o primeiro, para que funcione, é que realmente haxa esa liña dende nós mesmos, dende o propio sector. E iso implica tamén que é un proxecto moi xenérico, porque terá que concretarse con cada proposta de residencia e con cada grupo de desenvolvemento rural. Entendo que se se fai, se se chega a executar, terán que os grupos de desenvolvemento rural presentar tamén a súa proposta de como queren facelo e que recursos destinan. Vale? Estaba basado niso, en que sabemos que os fondos europeos están privilexiando as zonas de baixa densidade de poboación, está pasando aquí, está pasando en toda Europa, vale? É unha liña de traballo, alén da outra de digitalización. A de digitalización, efectivamente, a unha multinacional pode virlle de perlas, as compañías non nos ven, e os teatros, a xente do teatro, non nos ven tan ben, pois non nos encaixa. Entón, onde encaixamos? Na outra vía de política pública, que é a de apoiar zonas de baixa densidade de poboación. E Galicia, neso, ten moitas zonas de baixa densidade de poboación. É por aí que arrancamos, e ten unhas estruturas que xa están con financiamento europeo, que son os grupos de desenvolvemento rural, os grupos de acción costeira, que funcionan moi ben e que son maiores que as propias mancomunidades, vale? Ou que as... Era por aí. Entón, era un proxecto que, e a diferencia, digamos, do outro, non é que ocupes un espazo per se, sino que traballas nun territorio. Vale? Eso está existindo e estánse implementando en determinados sectores, como, por exemplo, o viño, ou a acción turística ligada ao viño e o patrimonio vitivinícola. Hai diferentes proxectos en España que traballan ligados a eso e van xerando ese tipo de traballo. É algo que existe, este modelo existe aplicado a outros sectores, que son moi diferentes do noso, pero dos que podemos tamén, o mellor, tomar pistas para desenvolver os nosos proxectos. Perdoa que non me expliquei ben. Unha pregunta, porque non pasoume un pouco como a María ao principio, agora entendo mellor, está enmarcado, pero por cuestións que non veñen ao caso, eu tiven certa relación cun grupo de desenvolvemento rural e ali o que se facía basicamente era a recepción dos proxectos que presentaban empresas, por exemplo, que querían facer, que sei, unha explotación leiteira, por exemplo, querían acceder a uns fondos europeos para facela. Ben, o grupo de desenvolvemento rural facía como de liña de transmisión entre a empresa e Europa. Nestes casos, naquel momento, non sei se isto variou, a empresa tiña que ter feito o proxecto e ter gastado diñeiro para acceder a eses fondos europeos. E neses guedarres cos que tiven relación, había unha cola de solicitudes. Entón, podía chegarche ou non. Quero dicir, no grupo de desenvolvemento rural, de feito, o proxecto polo que eu me vinculei a ese grupo de desenvolvemento rural, xa non se puido facer, non se chegou a facer nunca, despois de facer un traballo inxente de burocracia, non se chegou a concretar nunca con eles, precisamente porque había unha cola tan longa diante de nós que facendo números era imposible que nos chegara a nós. Entón se decidiu non facer o gasto porque íbamos a quedar sin os cartos, é dicir, porque ese sistema implica que ti que tes que gastar os cartos antes. Entón, por iso me extraña como... Non quere dicir que isto parta aos GDRs.
como vos dixen, o que fixen foi Se a utiliza, división, non? foron as divisións territoriais que existen en Galicia. A máis, neste caso, a máis a caída por división territorial, ti dentro dun GDR ni sequera tes que dar servicio a todos, pero igual que o que falaba hoxe Carlos, o tema de que as mancomunidades, hai mancomunidades que teñen competencias en cultura e hai mancomunidades que teñen competencias en turismo e mancomunidades que só teñen competencia na xestión de residuos sólidos urbanos. Entón, iso, pero non é inamovible. As competencias que ten cada mancomunidade, as competencias que ten cada estrutura. O tema é, o maior desafío cando ti implementes isto con diferentes estruturas é que estruturas existen no territorio que poidan servir de interlocutoras. E pode ser unha mancomunidade, pode ser unha comarca, ou pode ser, como se chama, un GDR. Colocaba os GDRs porque son os que están máis vinculados a este tipo de fondos, pero evidentemente non pode ser que ti pidas e o GDR, entendes? É ao revés. É un proxecto que ten que nacer das administracións, sacar, digamos, a concurso de ideas ou de proxectos quen pode gestionar e quen entra aí e se entra ao revés. En caso de que se faga, pero bueno, non existe, claro, pero ni vai existir, o sea, non se concretizou porque isto que estou falando non está concretizado no territorio nin se vai concretar porque non hubo non hai respaldo. Claro, non hai. Xa, pero ainda así, que claro, estás falando dun modelo de funcionamento dun GDR que tería que cambiar. Non estou falando dun GDR, estou falando dun marco territorial. É unha división administrativa. Vale. Entende? Porque dentro dos GDRs tamén hai polos de emprendemento, por exemplo, ligados ao GDR ou fora do GDR. O sea, hai 1.000.000 de diferentes cousas dentro. O que falo é divisións territoriais. Podríamos tomar como división territorial unha provincia, ou un concello, ou unha parroquia. Vale, é por aí. Non é que estés usando a institución do GDR como... Pero en cada unha... Pero sí a división que fan. Claro, e en cada nivel pois son posibles interlocutores válidos. Claro, pensei que decías o propio GDR como vía de... Sí, perdón, igual lo expliquei mal, pero non ten... Sí, eu entendí. E depende das competencias que teña cada un. Ángeles, non sei se entendín moi ben. Ti en determinado momento sobre a desaparición do proxecto das compañías residentes por parte da Agadic, a eliminación de esa vía, dixeches, ou eu entendín algo así, que se considerou non prioritaria polos axentes culturais consultados. Claro. E cales eran eses axentes culturais consultados? Eu non estaba na axencia para saber, non o sei. Claro, supostamente isto coincide co cambio de Fasero a Jacobo Sutil. E entón, nese tempo, non sei a quen consultaron, porque Jacobo Sutil viña das empresas de madeira, ou non sei. Bueno, Jacobo Sutil... Da construción, Jacobo Sutil e do eneagrama, desas cousas que extrañas de onde procedía, e non sei como a quen consultou. Jacobo igual consultou a Fasero. Pois igual. A ver, a cousa é que eu non teño ese dato, podemos pescudalo, non? Pero, bueno, eu creo que o importante aquí é, fíxate, curioso, no ano 2009 había 141,6 millóns de euros para a cultura, para o teatro. E no ano 2020, 74,9. Isto é un dato importante, non? Porque, claro, mudaron os tempos. Cando foi a pandemia, o xogo foi absolutamente de trileiros. Non se aportou nin medio euro máis. Venderono como vamos facer... É dicir, estos son xogos moi perversos, pero que hai que ter en conta, non? Porque se dicimos, bueno, a miña proposta é que loitemos por unha lei galega de dereitos culturais que engloba as artes escénicas e seguir traballando con todo isto, porque, claro, é moi importante o que diste da concepción e de... A resposta, unha resposta, non lembro agora, dun dos promotores da Lei Navarra, di algo que ten todo a ver co que ti dis. A tarefa de sistematización e transposición da normativa internacional, comunitaria, constitucional, o noso ámbito doméstico, xa sexa local, autonómico ou nacional, enfróntanos, creo que isto é de Ania. Ania
é abogada que asesorou fructuosamente en Andalucía, pero unha tía moi experta que sabe moito de dereitos culturais. Entón, di, un exercicio de creación legislativa inexcusável que configura a actividade cultural por excelencia, a escrita do noso contrato social. Claro, isto é como resposta a unha formulación de por que necesitamos. Claro, naturalmente, se dicimos compañías residentes hoxe, claro, hai varios requirimentos que deberíamos contemplar ou varias, digamos, conclusións que podemos sacar da experiencia e das novas posibilidades que temos, non? Unha, xestionar un teatro como compañía residente, non como unha residencia, que tamén se pode dar é dicir, esta posibilidade de que as compañías residan temporalmente para a produción de espectáculos está ben, pero non é o concepto de residencia teatral. Se na experiencia de 180 días pode garantir que pode xestionar, claro, aí non temos que falar de equipos con capacidade, con moita flexibilidade, porque hai que resolver moitos desafíos. Recursos humanos cohesionados, naturalmente, nos pensamos nos equipos artísticos, pero tamén son necesarios equipos administrativos, tamén son necesarios equipos técnicos, non? Hai espazos que teñen dotación e infraestructura, outros que non. Son eixes centrais os convenios, naturalmente, e a cuestión salarial, claro, garantir as remuneracións. Isto hai que ponderalo, isto hai que estudalo, isto hai que verse viable, non? Coñecer moi ben o espazo e a comunidade, porque, claro, xa eu lembro outra, non sei en que encontro, falábase dos paracas, entre comas, non? De eu vou porque me... Sí, bueno, pode haber múltiples fórmulas, pero temos que buscar fórmulas, é dicir, se consideramos a cultura, que para min é unha demanda moi importante a nivel europeo, os países que o teñen considerado a cultura como un ben necesario, como un... cambia todo, as políticas varían, se considera, non? A política como un ben esencial, non? É dicir, facendo parte do ben común. Entón, os recursos financeiros son tamén moi importantes. Hai que pensar que en 10 anos minguouse a menos da metade o orzamento. Entón, hai un estudo que eu non sei canto ten de rigoroso, pero que é unha referencia. A referencia está, unha cifra de referencia que os gobernos deberan asignar á cultura é o 2% do PIB. É unha referencia. Con esa referencia podemos facer as estimacións. Se considera que isto é interesante, se considera que isto podemos poñelo a andar, non? Entón, bueno, en fin, non sei, ti me preguntabas por que as xentes, hoxe eu creo que mudou, claro que mudou moito o noso ecosistema. Agora temos, por unha banda, unha explosión, hai unha fervenza creadora moi potente, hai moitas formas diferentes. Eu creo que temos que ese espírito conciliador de Xavier Estévez, de xuntémonos para impulsar estas cousas, eu creo que... A ver... Eu hai moito tempo que lle dixen Eduardo Alonso que os do teatro o que tedes que facer, porque eu anduve moito en proxectos europeos cando estaba no Instituto Politécnico de Vigo e fixen bastantes proxectos europeos, incluso fixen proxectos europeos un Euroform, que era un proxecto no Euroform, no, eso foi no Youth Start. No Youth Start incluso participou o Teatro de Viana do Castelo. O Teatro Noroeste de Viana do Castelo participou nun proxecto de formación de animadores teatrales. Pero hai que facer lobby. Para entrar en Europa nestes momentos tens que contratar unha empresa que faga lobby por ti para conseguir diñeiro, partidas. Entón, eu penso que hai que facer, e isto non o digo eu, isto dixo a min un profesor da Facultade de Ciencias Empresariais da Universidade de Vigo unha vez que o trouxemos a un acto da Fundación Carlos Casares para falar do peso da cultura no Produto Interior Bruto. E é o que dixo que a xente da cultura en Galicia, polo peso
pola riqueza xerada, tiña que facer un lobby. E un lobby quere decir facer un lobby para traballar e facer presión diante dos políticos, pero como tal lobby, porque os demais están o facendo. Todos os sectores productivos están facendo eso. A automoción, constructores, etc. Hai que facer un, no mellor sentido da palabra, un lobby no mellor sentido da palabra. Un lobby. Eu teño problema para facer o próximo espectáculo. Bueno, Concordo co do lobby, mesmo o Agadic deberíase constituir en lobby, non? Que era o apropiado. Logo disto, falar con Fran. Isto fixeches este proxecto para os Next Generation. Bueno, sí, o sea, para... Unha vez que está feito, que a mí me parece un proxecto moi ambicioso, que quizáis está propoñendo un cambio radical, un cambio de paradigma impresionante no país, se se pudera chegar a facer, que foi o que pasou cando yo propuxeches a Xunta de Galicia, ou a Gadic, a Consellería, quen fora. Gracias. Claro, eu traballo para a Consellería de Cultura. Entón, eu antes de presentarlle o sector, presentoulle a Consellería de Cultura. E, polo tanto, cando chegou o sector é porque tiña o parabén e o beneplácito da Consellería de Cultura. Porque aquí falábamos de lealdade, é unha cuestión básica se traballo con alguén que non se enteren de que teño unha idea ou un proxecto e aparte porque serían os que teñen que aprobalo. Entón, directamente dix, mira, hai esta idea e me parecería interesante presentarlle ao resto do sector. A ver, sí, pois nos parece ben. Pa diante. Pero non era esa pregunta. O sea, a pregunta é... Luma Gómez. Luma Gómez. Que posibilidades ves ti que este proxecto, se houbera os cartos do Next Generation ou do que fora, se levara adiante? É dicir, terías o apoio político para leválo adiante? É que hai un error de formulación, que estás formulando en individual e ten que ser a formulación en plural. E mentres non se formula a pregunta en plural, teríamos o apoio para leválo adiante, a formulación vai ser errada. Fran Núñez nunca vai levar adiante este proxecto el solo porque non podes, porque é absurdo e non ten sentido, sobre todo porque terías que ter... Isto implica tamén unha responsabilidade e un sacrificio grande por parte do sector, porque de inicio un proxecto destes que cambia o paradigma non é que quite o que xa existe, suma, pero nesa suma vai haber unha serie de desaxustes dentro do sector, porque estás colocando algo que é diferente e que desaxusta para ben para algunhas cousas e seguramente para mal para outras ata que todo asente, como calquer cousa, como no momento en que se crea un circuito, como no momento en que se crea unha axuda nova. E iso é importante e por iso é fundamental que exista a cohesión de se este modelo ca implementación que sexa e que se vería pois, que a experiencia de Xavier de repente pois, cos de GDR, de outros con mancomunidades, de outros con non sei que, de que forma se pode perfilar na práctica a execución técnica disto, evidentemente eu creo, isto é unha opinión persoal, porque a recepción era boa, que se hai ese respaldo do sector, e o sector implica as asociacións, as agrupacións sectoriais, etc., non tería por que non, pero tería que haber tamén o apoio, e isto é clave deste proxecto, das diputacións, e o apoio, que aínda é máis importante, dos concellos, de que concellos de diferente cor traballen en conxunto exactamente igual cos residuos sólidos urbanos, o sea, e iso creo que é factible tamén, pero estamos falando de que a diferentes niveis ten que haber, como ben dixestes todos, ese consenso de que saia para adiante o proxecto e o mellor sale con das 4 estruturas, hai 4 modelos diferentes de implementación en territorio. Non hai 2 compañías xestionando, noutra é un colectivo non sei que, noutra...
porque daí tamén servirá como eses 4 anos de banco de probas para ver cara a onde, por iso hai 1 millón de euros despois para monitorizalo e analizar, e acompañar, e ver, vale? Para que o estudo que fai Manuel sobre outros teatros de fora poida facelo deste con análise comparada sobre territorio, vale? Gracias. Son Xavier esta vez. Pregunto, porque me parece interesante o que estás plantexando, pero tamén me quedan cousas. Entendo perfectamente que digas que ten que ter un apoio do sector. Eso entendo ben. Non entendo por qué, por iso te pregunto, ten que ter un apoio das deputacións. Porque este é un proxecto cofinanciado. Como decía, confinanciado aos 5 niveis. Vale. Porque se ti tes os 5 niveis, eses cartos que di Eduardo de que pasa co Ministerio, se ti tes fondos europeos, fondos dunha deputación, fondos da Xunta e fondos de 5 ou 6 concellos que están agrupados dentro dese proxecto, de repente, non quero chamarlle, pero de repente iso é un lobby. E cando bates na porta ao Ministerio, pois é máis fácil que apareza unha liña estratégica específica de traballo, porque é algo que non existe, é algo que non se dá. A iso me refiero. Vale, e tiña outra pregunta. Cando dis que non vais a ir adiante, ou entendinche eso? No, porque sempre... Houve un rexeitamento por parte de... Non hubo un silencio administrativo sectorial, que agora parece... A veces, con Escena Galega falamos e parece que lles interesa, a Academia parece que, polo menos, escoitalo outra vez, o sea, sí que hai un reinterese na proposta e sería maravilloso que fose para adiante, pero como sempre se me critica por ser superoptimista, No, é que eu entendí que estaba primeira vez parado. son pesimistas. Non, está parado no sentido de que non hai... Si de repente hai alguén levanta o teléfono e di imos xuntarnos todos e imos repropoñer isto e a ver en que punto está agora a Xunta, en que punto están as diputacións. Agora, cando acaben as eleccións estas, o mellor, pode ser un momento, non o sei, descoñezo, para reactivar e preguntar e ver en que punto está cada unha das administracións, cas súas diferentes leas, cas súas diferentes necesidades e cas cousas. Pero por iso, o delicado, entendo, para todas as administracións se ti tes un sector que di, vale, isto vais a apoiar sabendo que vai dar moitos problemas e dificultades porque vai desequilibrar o sector presente, o modelo presente vai non desequilibrar, porque generas 4 estruturas ou 3 ou 2 que marcan unha diferencia e van desequilibrar o sector. Si nos imos a apoiar durante 4 anos eso, cos desaxustes pertinentes para que medre, é máis fácil que políticos de diferente ramo, porque aquí terían que estar dos 3 partidos, claramente, vai tocar. E iso é o positivo do proxecto, tamén o que lle dá unha solidez, que aínda que cambien, se isto funciona, aínda que cambien, como están xa todos, non é unha idea de ningún partido, nin de ningunha administración, porque nacería de todas. Entendes? Que pasa? Neso, son optimista en que eso sería moi positivo, son pesimista no sentido de que é difícil que se chegue a acordo, porque é un modelo que pode pisar pés, tamén dentro do propio sector ou limitar determinadas liñas de acción que xa existen. Eso insistiches varias veces, pero non acabo de ver en que pode pisar pés, bueno, aparte de que non se desaxusta ou que non está axustado, porque actualmente non está axustado, entón eu ese medo non o tería, pero en que insinuabas que ao sector lle podía... Pois mira, vou poñer un exemplo básico. Se tes unha compañía que é residente nun sitio, a ti a produción dun espectáculo eche máis barata porque está pagada. Incluso a compañía que ti acolles nunha residencia de longa duración, de 2 meses, 3 meses, tamén lle vai sair máis barato porque ti o mellor estás lle dando cun acordo cun hotel local e con non sei que, unha residencia, hospedaxe, comida e un local para montar que outras van ter que alquilar. Entón, estás colocando un elemento de distorsión dentro do mercado, porque esas compañías, cando saian fora da súa residencia, por exemplo, a unha rede, van poder vender o espectáculo máis barato que a compañía que tivo que alquilar o local, que tivo que pagar as comidas e que tivo que pagar o hotel. Por lo tanto, generas un elemento de distorsión. Iso é política pública. As políticas culturais, as políticas públicas, as subvencións, interveñen no mercado. A min pareceme fantástico, porque creo nun Estado fuerte e que interveña no mercado, pero non estamos a falar nunca en ningún momento dun mercado puro en Galicia, no sector das artes escénicas non existe,
porque e ven que non exista, está intervido, digamos, e son todos fondos públicos, pero é importante ter en conta que xera esos desaxustes, a eso me refiro. Bueno, pero esos desajustes son compensables de outros xeitos. Sí, pero... Eu non lle tenía medo, insisto, algo que non está axustado non se pode desaxustar. Por lo tanto, si efectivamente se producen esas diferencias, poderían equilibrar. Vale, non, que respecto aos desaxustes, unha cousa. Poderíamos decir que tamén no momento que se crearon as residentes iban a resto das compañías que non éramos residentes crearnos problemas, e todo o contrario. Foi estupendo porque as quitamos de en medio das subvencións. Elas tiveron as súas, as que necesitaban para os seus proxectos, e non me competían comigo porque o meu proxecto era diferente, era en aquel momento puntual. É dicir, que a diversidade de proxectos, se son adecuados e son para desenvolver a actividade de un, non compite con outros se tes outro proxecto. Se tes un proxecto de residentes, sí. Non sei cantas se presentaron a convocatoria, a mellor algunha máis, non sei. Estábamos en condicións de presentarnos 10, presentámonos 4 e as 4 levaron. Fíxate, para os que non nos presentamos, foi estupendo quitar de medio 4 compañías que seguro iban a recibir cartos, porque eran das compañías máis punteiras, iban a recibir cartos da subvención que iba a puntuales, e así non tivemos ese problema. Eu estou un pouco sorprendida que esta proposta miña, que me parece moi interesante, non suscitase interese ningún, a parte de Viva Navarra, que tamén suscribo. Creo que é un camiño moi concreto, e onde se fala de xestión ou autoxestión. De todas formas, nesa proposta hai que ter moi cuidado coa palabra residencia. Son Manuel Vieites, porque falase de residencia e residencias. E polo que eu sei do País Vasco e de Navarra, está moi de moda a residencia de 3 días, 4 días, é dicir, ese concepto... Falase da lei, na lei de dereitos, na lei de dereitos culturais, apartado... Pois digo que hai que seguei... Perdón, Manuel. Por favor, lédea. Capítulo 16, apartado E. Aí está escrito, explicitado, que se pode xestionar, coxestionar. O concepto de residencia non é unha residencia provisional. Abre esa posibilidade, protéxenos legalmente, abre, por favor estudiadeo, por favor miradeo, porque eu creo, para mí foi unha descoberta, dicen, aquí temos un camiño para ir camiñando, e se queredes sumándovos como foi o proceso, porque é moi interesante, en un ano conseguiron sacala adiante. É amparo, é ampararnos, é ter un marco legal, ademais eles no preámbulo xa falan, perdoade, xa falan dende marco, dende as Nacións Unidas ano 40 e pico, o Acordo Europeo de Dereitos Sociais, Económicos, Culturais, que é vinculante, e que todos eses marcos pódenos facilitar moito as cousas. E claro, entrar en conflito hai que evitalo, hai que procurar evitalo, e o que di Eduardo é moi importante. Se calquera de nós pretende residir nun espazo, dende logo non é para quero dicir, para pisar os pés a ninguén, porque eu defendo isto como un ben común tamén, non é soamente a visión mercantilista, é todo o contrario que estamos plantexando, é a defensa da cultura como un ben, non? Entón, é un convite, porque claro, dicen, por algo son as cousas, eu tiña que ver a este home aí decías, e digo, sabía que ia vir aquí, digo, tate, vou buscar. E tampouco me adentrei máis, porque o meu era falar da experiencia como residente, pero creo que hai un camiño aberto. E creo que sí podería isto aglutinar a Asociación de Xestores, porque ali traballaron todas as asociacións, estamos en todas, caramba, es que ata de narradores orais, e que narradoras, por que non? Quero dicir, todo o noso ecosistema cultural, non só teatro,
pode implicarse nisto para beneficio da nosa comunidade, para ter un marco legal que polo menos nos permita dicir, mira, que se cumpra, porque na Constitución non hai esa concreción de dereitos legislativos, entón, é que é moi importante, creo eu, e entón, é mover a maquinaria, dicir, que pasos deron? Temos un modelo, sabemos que a GAS, creo que é o único partido, todos, ata o PP apoiou, non? A GAS creo que un que se abstivo, todos os demais aceptaron, porque claro, é que é un mandato, é que teñen a obriga. O que pasa é que non se fai e así afeitome para arriba e manipulo como queira dependendo de quen estea gobernando. Iso é o que hai que evitar. Seguimos hasta 20, non? Entón, vale. E digo, porque é importante, é importantísimo. É fundamental ter dereitos, ter marcos, porque senón a pedir a cangas, a chorar, senón a chorar a cangas. Bueno, brevemente, non? Que decir, Ángeles, non te vayas ca sensación de que non interesa, de feito, das poucas cousas que eu, de alguma maneira, que son dos encargados de que mañán que nos reunamos os moderadores das mesas para sacar conclusións, quero dicir, para min, que haxa elementos concretos, tan concretos como este, a mí me parece moi interesante, porque un, cando ven ese tipo de reunións, sempre ve moi complicado, dicir, a ver que conclusións sacamos, a ver se sacamos algo común a todos, e a min particularmente o beso, non sei depois como van a opinar os demais, nin sei o que vai pasar no debate de mañán, se iso vai ir adiante, pero quero dicir que non te vayas que a sensación de que porque era como se estivese como se estuveras algo envasado, non? É como se, ostras, isto sabe envasado, e por eso penso que todo o mundo se centrou noutros aspectos e non sei, deu unha miña sensación, de feito eu dixen, isto queda aquí aparcado, que isto creo que vai ir adiante, non sei. Claro, que eu mañá non estou, pois, bueno, espero as vosas, claro, sí, ti tampouco estás. Non, vou eu antes, dice. Eu creo que o que pasou aquí foi así bastante máxico, porque ante a Lei de Dereitos Culturais, Manolo Vieites expuxo que temos unha cultura anticonstitucional. Eu creo que isto nos pode dar agarradeiras... Unha acción política. Agarradeiras moi sólidas para iso, pillar consensos para cerrar. O que pasa é que se produciu, porque a intervención de Fran xerou moitas preguntas, porque, bueno, é unha exposición que necesitaría de moito máis tempo, entón, por iso, se soslayaron por obvias, eu creo, cousas que creo que son de caixón, é unha ferramenta útil, vamos a explorala e, se é posible, implementala. O sea, que tranquila, que... Tranquilísima. Vale. Se me permitides un momento, outro día, antes comentei, non? Que nun encontro que hubo aí poucos días, no Consello da Cultura Galega, estuvo Jamíz Bairá, que non sei se coñecedes, que publicou un libro moi interesante que vos recomendo, A Cultura Ingobernable. Ela está de diputada por Más Madrid, me parece que é, bueno, un partido no Parlamento da Comunidade Autónoma de Madrid. É verdade que o libro está moi ben. Bueno, nesa xornada participou Anxo Lorenzo con outra persoa do seu equipo, non me acordo agora quen é, para falarnos un pouco das raíces que están traballando. Non sei se sabedes, bueno, que estaban a traballar, non sei se vos convocaron algunha reunión ou non, a nos algunha, na Lei da Cultura Inclusiva, que sei que vai ir agora xa en breve o Parlamento. E tamén xa nos convocaron e xa están traballando nunha Lei da Cultura Digital. A mellor sabe máis Fran, que está dentro da casa, que... Ali lle plantexaron, houve xente que lle plantexaron, de por que non esta unha lei de dereitos culturais, sí. E eles que decían que casi que vían como a mellor opción ir regulando os sectores. Claro, sacaron aí, pois que foi un ano e pico a lei de museos,
unha nova lei de museos. Dicía, xa temos leído o libro, leído os museos, pois... Bueno, ese creo que é o modelo que de momento eles polo que eles camiñan, no? Polo que ali un pouco detectaron. Nos de asociación, sí que un pouco, así algo que se ten falado, non o temos tratado así con moita profundidade, pero bueno, que sí que nos parece, e estivemos así moi atentos tamén ao de Navarra, o de que pasou en Canarias, de que aprobaron, coido que en 3 anos a que se acade nos orzamentos da Comunidade de Canaria chegar ao 2%, non, para a cuestión cultural, eso me parece un logro tremendo. Claro, esa cifra sai de que máis ou menos está estimado que a cultura aporta ao PIB un 2%. Entón, bueno, parecíanos tamén que non quedarnos atrás, parecenos que, bueno, que un pouco apoiar esa iniciativa, que tampouco me parece mal a de cultura inclusiva, nin a de cultura digital, bueno, vale, pero quizáis, primeiro, crear o contexto, e sobre todo eso, de dereitos, pensar máis que nos sectores, tamén pensar na cidadanía e de acceso, e de conxuntos de sectores. E despois, pois ir, digamos, que a mandarina, pois irlle cos diferentes gajos e la constituindo. Pero bueno, sí que ese día, dali, saímos un pouco ca sensación de que vai costar que lles entre a idea pola... Bueno, pero hai que despregar de persuasión porque se emana do propio director xeral, o secretario xeral, que agora como sexa, é unha cousa, e de aí o dereito á participación, é dicir, ten que ser participado, ten que ser e dar pasos, e hai, como hai xa un precedente, pois é magnífico que se pode chamar a Navarra, Viva Navarra, e preguntarlle como vai, porque xa levan 4 anos, non? Dende o 19 ata agora, e ver como é que se vai desenvolvendo, e temos acceso a esa información. Entón, a partir de aí, sí, despregar dotes de persuasión con Anxo Lorenzo, que é moi importante para que... É dicir, claro, a lei inclusiva está moi ben, claro, pero vai dirixida a un sector que a mí me parece importantísimo, ten tanto dereito como o resto, que a xente de diversidade funcional. Magnífico, xenial, pero non é o noso só, o noso é tamén, pero é unha cousa máis. E a lei de dereitos digitais, pois é certo que somos analóxicas, e cando deixemos de selo, pois... Non, eu quería só comentar que eu tamén concordo con Artur, non creo que caia en saco roto, o que pasa é que, efectivamente, cando falamos dunha lei, é algo que abrangue moito. Sí. E que iso ten unha ventaxe, ten un inconveniente. O inconveniente é o que eu falaba pola mañán, que ti me decías que non estabas de acordo, que nos ocupara, cando eu decía, centrémonos nisto. Digo, vale, eu reservo-me ese medo de que ao abranguer tanto nos deixemos cousas capitais polo camiño sobre o noso sector. Entón, a mí parece ben que se aborde iso, pero tamén me parece ben que sexa sempre cando se inclúan nesa lei pois as propostas das que saíron hoxe aquí, bueno, fixen aí unha serie de propostas, quero dicir, hai cousas que sí está moi ben que estén incluídas na lei, pero que hai que ter en conta que unha lei dese tipo abranguería tamén o audiovisual, o cine, o libro, a arte. Entón, aí, a min, estando encantado e desexoso de que exista esa lei, dame medo que polo camiño se nos perda o foco, a verdade. Pero non ten por qué, pero para iso hai que coordinarse tamén con todos os outros sectores. E iso é moi complexo, pero sí, pero bueno, si se pasa por unha comisión, pasa por despois darlle publicidade, pasa por ser participativo, é dicir, aglutinante, pasa por dar pasos e saber que pasos hai que dar, e iso non ten por que dispersar. Eu estaba moi de acordo contigo, bueno, eu creo que foi unha xornada intensísima, falar dos males, e que dicir, desestructuración, pois temos que reestructurar, inestabilidade, pois temos que estabilizar. Obviamente, isto levamos repetindo moito tempo, pequenos pasiños, pequenas conquistas, e todo por facer, pero isto, de verdade, Xavier, creo que non é hándicap, nin vai poñer pós nas rodas, nin vai dispersar, porque
claro, fíxate que este artigo 16 de Navarra vai ata a letra G e despois ten no que se refire ás artes escénicas, sería complementada polos outros sectores. E ti queres continuar ca lei de teatro, pois continúas. Queres continuar batallando para que aquí se cumpra estrictamente, que é o que debe ser e nos vincula a todas o convenio? Pois por suposto, que non, pois é que non, a ver, que estamos todas na mesma barca e padecemos os mesmos males. Un exceso de oferta e unha carencia de demanda. Estamos todas vivindo as consecuencias de 2 anos de parada con impacto moi forte, non? E claro, iso notase ben, pero temos que sair, e o que che dicía era que o que a mí me encantaba era a túa actitude de buscar esa unión que tamén a ADE propón, vamos mancomunadamente, por iso nos interpela cada socio, disculpa Raúl, interpélanos a cada un, que podemos aportar cada un e todas. E a min iso pareceme estupendo, que podemos aportar cada unha e todas xuntas, é a clave, non? Que damos 3 pasiños para diante un para atrás, bueno, estamos curtidísimas, pero que non, de verdade, tirar a toalla nin para tomar o sol, de verdade que non. Ali Manuel, non? Tamén. Eduardo Alonso. Non sei se son Eduardo Alonso. Aquí falamos, é unha pregunta para Ángeles, porque pola súa experiencia máis de parlamentaria, aquí se falou da posibilidade de, en principio, 2 leis, e a lei que estás plantexando de dereitos culturales, que funciona moi ben en Navarra, e tamén falou outro día Rabón da lei de artes escénicas, que funciona sin pasar previamente pola lei de dereitos culturales, que funciona moi ben en Extremadura. Bueno, non sei, funciona en Extremadura. Entón, a miña pregunta é, a ti de que partidaria te parece que se debe facer o traballar sobre unha lei de dereitos culturales ou hai a posibilidade de traballar sobre unha lei de artes escénicas? Eu, hoxe por hoxe, vexo máis viable, porque hai precedente, a lei de dereitos culturais. Porque hai precedente, e porque hai xa un camiño andado, e porque a lei de teatro, que hai borrador, está ben a estrutura, hai propostas... Está funcionando tamén, hai precedente. En Extremadura, eu que en Extremadura non lín a lei. Non, teria que lela. Non lín a de Extremadura, co cal lerei a lei de Extremadura e poderei contestarche con coñecemento de causa. Porque había que tomar unha... Si decidimos traballar en un sentido, había que tomar unha decisión e todos a unha. E ao mellor é probable que a lei de dereitos culturais ten as ventaxas que di Carlos, que englobaría os sectores culturales, e ten o problema que di Xavier, que é demasiado amplia para... Claro, pero que non estás é moi amplia e nos reducimos a sacar unha lei de artes escénicas que sea bastante amplia, que habería que estar de acordo cos da danza, etc. Incluso eu me atrevería a decir que se pon todo moi tal, unha lei de teatro, punto, pelota. Entonces, hai que tomar esa decisión primixenia, sería bo decidilo en función de coñecemento, de os que sabedes un pouco do proceso parlamentario, como debe ser, desas mecánicas, non? Eso por unha banda. Logo, por outra, aproveito, porque, como me dices que non coñeces a de Extremadura, doite tempo para que coñezas e saber como funciona. Uns dicen que en Extremadura está funcionando moi ben, outros dicen que non tanto. E, bueno, pois non sei, para tomar unha decisión. E outra cousa que quería preguntar é aos xestores e xestoras culturales que estades aquí, como vedes esta proposta? Como vedes, concretando, as residencias teatrais desde este punto de vista que expuxo tamén Ángeles e que teorizou Manuel Vieites? Carlos.
que asumir, Bueno, non sei se queres falar, Manuel, primeiro, e depois que contesto. Eu simplemente quería apuntar unha cousa, porque eu de leis culturais non sei, pero sei de leis educativas, e bastante. Entonces, vamos a ver, quería chamar a atención dos asistentes a que hai unha lei de artes escénicas en Extremadura, que non sei se non funciona ben ou mal, pero está. Hai un corpo normativo. Despois hai outra cuestión moi importante que non podemos esquecer. A lei é unha primeira formulación, é un pouco como a Constitución. É unha primeira formulación que logo necesita desenvolvemento, desenvolver todos e cada un dos aspectos da lei. Entón, aí precisanse normativas. E moitas veces, os problemas coas leis educativas, por exemplo, falo de educación, non vou falar de cultura porque un dos problemas das leis de educación é que logo a diferencia que hai entre o espírito e a letra, é dicir, entre a normativa que marca a lei xeral e a aplicación concreta, é moi distante, hai moita distancia. Nese sentido, é moi importante facer un estudio moi pormenorizado un pouco na dirección que decía Eduardo ou que planteaba Xavier, é dicir, que interesa máis en cada momento, porque ao mellor interesan as dúas cousas, e hai que priorizar que vai primeiro, pero sin perder de vista unha cuestión importante. A lei é o primeiro paso, logo falta toda a normativa posterior, ao ser unha autonomía, decretos, normas, etc., que regulan cada un dos aspectos concretos da lei. Por exemplo, nunha lei pode facer, por exemplo, a lei de Extremadura, a lei de artes escénicas de Extremadura, fala concretamente da residencia teatral e explicita diferentes modalidades de residencia. Pero iso logo ten que ir a unha normativa para crear compañías residentes. E aí é onde a lei pode quedar afogada. Digo este baño de realidade para que teñamos conscientes de que hai unha diferencia entre a lei e a súa aplicación normativa e as normas que permiten aplicala, nada máis. A ver, me va a desapegar. Fago un paréntesis, polo que eu sei da lei de Extremadura e que explicou moi ben el señor Iglesias o ano pasado aquí, xusto é o que acaba de decir o señor Vieites, é dicir, a lei de Extremadura ten unha condición sine qua non perfecta, que foi aceptada por todo o mundo, partidos políticos e toda a profesión. Está en desenrolo e está funcionando en algunhas partes, se falo por boca de Iglesias, moi ben. En concreto, se hai dúas compañías residentes, a del señor Iglesias e outra máis que se creou en Badajoz. Pero claro, hai que desenrolar a lei, indudablemente. Nada, moi rápido. Enseguida che paso a palabra, Numa. A mí me parece interesantísimo esa lei de dereitos culturais, pero me pregunto se nós, como sector teatral, non deberamos facer a nosa parte, porque despois que haberá que pasarlle a outro sector a animar aos do libro que fagan a súa e animar aos das artes plásticas a que fagan a súa. Porque nós non podemos facer a deles, porque nin estaríamos legitimados nin somos coñecedores suficientes do tema. Pero sí podemos facer a nosa parte, co ánimo de que se inclúa nunha lei conxunta. Por iso que eu iría se cadra por pasos, non? Partiría do particular para chegar ao xeral. Con respecto ao que decías ti, Manolo, é moi importante, porque dixeches unha cousa que é certo, unha lei pode quedar absolutamente esvaecida na normativa. Aí é onde é máis importante que a lei se faga desde o minuto 1 moi forte. Se desde o minuto 1, con moito coñecemento de causa, por iso digo que é moi importante que o fagamos nós, se desde o minuto 1, con moito coñecemento de causa, ti fas unha lei que non permite esas desviacións normativas, protexiste moito ao futuro. Entón, exactamente. Entón, por iso eu plantexo, ollo, fagamos ben a nosa parte, e por que non, animemos o resto dos sectores a que fagan a súa, para que fagamos unha conxunta. Pero creo que o que nos toca a nós é facer moi ben a nosa. Precisamente que despois a normativa non la desdebuxe nin anule, non?
lle toca a Luma. Hai unha lei que sí, xa está, non? Bueno, pois hai unha lei que sí está en funcionamento e funciona perfectamente, que hai que hacer ás 8:30 por narices. Bueno, quedan 7 minutos. Contesto, puntualizo o de Xavier, enlazando pensando que sí que é boa a lei de dereitos culturais, tamén son un pouco pesimista dese consenso de sector cultural. Por unha experiencia que tivemos nós, que en certo momento, cando foi a pandemia, nos primeiros momentos, lideramos un proceso de convocatoria de asociacións, colectivos, de organizacións culturais, e aglutinamos a 14 entidades culturais un pouco para, non canceles, cuidar cos orzamentos, estamos aquí, mimade de nós, estupendo, que ben, éxito. Pasaron uns poucos meses, asomábase o verán, e dicía, hai que facer un recordatorio, parecíanos, xa non se chegou, porque non xuntábamos a máis de 4. Aquí cada quen se buscou a vida. Cando o lobo non nos enseñaba tantos dentes, claro, porque estamos falando desde libreiros, escritores, xente do audiovisual, artes visuais, teatro, claro, somos moi dispersos, a cultura é tan diversa, e a verdade é que en aquel momento nos quedamos un pouco chafados, dicía que bo momento para aglutinar, para facer lobby cultural, non? Aquí, ante a desgracia do momento, non foi posible. Digo, primeiramente, sí, hai un comunicado por aí pendurado e tal, pero na segunda, pero que nos quedamos, e nos sentíamos nós como xestores, digamos, que como non participes dos procesos de creación e de exhibicións, participes en primeira persona, sino, de visión máis ampla, a verdade é que nos quedamos así como un pouco, que mal, non? Residencias, eu xa tuve a ocasión de participar, neste caso no Culturgal, falando, me parece que é un modelo demostradamente válido. Que lle vexo? O que percibo, e ao mellor as compañeras tamén o poderán un pouco dicir, medos administrativos, non? Como ímos deixar aquí, hai que facer, hai que regular, imos perder control, non? Ao mellor, mentre máis pequeno pode ser o concello, o titular da instalación, ou do que sexa, máis complexidades, que ao mellor non son tais, pero sí que a veces, xa é complicado, a veces, contratar un espectáculo, non? Que tens que bater, pois imaginemos sacar, non? Como unha cesión de espacio, un chegar a acordo de que haxan programacións que o Concello non ten... Pero é coxestionar e é moi estimulante. Claro. Porque traballas para a creación, traballas para o artístico, traballas para a túa comunidade e reforzas persoal. Non é ese medo hai que disipalo. Claro. Porque se ti estás no teu Concello, hai que cortar. Quedoume ca frase de Vieites, perdona, que hai que facerlles ver cal é esa parte positiva os que toman a decisión. Digo unha cousa e digo fora de micrófono. As compañías, o proxecto de residencia tal e como está formulado, que está inventado, non hai que inventar nada, para a programación cultural e para os programadores é unha oportunidade única para que por fin dunha vez os programadores culturales fagan a programación teatral como hai que facela. E se sintan moito máis satisfeitos da programación teatral. Por que? Porque van a ter moita máis riqueza e diversidade no seu traballo. E iso é importante. Mañana más. Mañana non me